O pasado sábado 9 viamos estas imaxes. Os cidadáns entraban no pazo presidencial, nas oficinas do gobernador e na residencia privada do gobernador de Sri Lanka. Este é o punto máximo dunhas manifestacións que se levan sucedendo durante meses. Pero por qué? O país está sumido nunha profunda crise económica que comezou no 2019. Ese ano celebráronse eleccións presidenciais nas que saíu electo actual presidente con promesas que permitirían que aumentaran a economía, que xa estaba algo caída. Pero as promesas quedaron sin iso, promesas. Pero, para saber o motivo temos que viaxar ata 2009. Ese ano rematou a guerra civil no país. Ese ano Sri Lanka buscou enfocarse en prover bens ao mercado nacional en lugar de intentar vender os seus produtos nos mercados internacionais. Deste xeito, mentras ingresaba pouco das exportacións, a factura das importacións ía en aumento. Actualmente o país perde 3.000 millóns de dólares en importacións. Perdas que van aumentando a débeda do país. Ademais, o país ten graves débedas con outros países, entre os que destaca China, para financiar o que os seus críticos denominan proxectos de infraestructura innecesarios. Esta acumulación de débeda levou a que actualmente Sri Lanka estea pasando unha grave crise financiera e non teña acceso a divisas estranxeiras para pagar as súas importacións. Entre as que se atopan comida, menciños e combustibles. Hai unha semana, o goberno de Sri Lanka anunciou que non tiña as reservas suficientes de moeda estranxeira para importar combustible e que as reservas de gasolina e diésel só durarían un día ao ritmo ao que se consumían. Polo que tomaron unha dura decisión: prohibiron a venda de gasolina e diésel a particulares, sendo o primeiro país en facelo desde a década dos 70. Os colexios do país pecharon e as autoridades pediron aos 22 millóns de habitantes que traballaran desde a casa. Nun momento no que a inflación chega ao 30%, con posibilidade de que se duplique nos vindeiros meses. Todo isto provocou que a poboación leve meses nas rúas manifestándose en contra do goberno, e que as manifestacións chegaran ao punto de que centos de persoas irrumpiran nas vivendas privadas dos mandatarios, e que estes e algúns ministros rematen dimitindo un detrás dos outros.